Os alcaldes dos concellos afectados polo incendio da Serra do Barbanza reuniránse co Conselleiro de Medio Rural. Nunha xuntanza previa abordáronse diferentes cuestións, como a regeneración ambiental da zona ou a posible influencia que terán os acuíferos. Sete días despois do inicio do incendio que asolou 2.200 hectáreas na Serra do Barbanza, os responsables dos gobernos locais dos municipios afectados seguen traballando. Ontem mantiveron unha reunión conxunta os alcaldes de Ribeira Boiro a Pobra con representantes da Xunta na que se abordaron diferentes cuestións antes de xuntarse de forma oficial co conselleiro de Medio Rural, José González, que se comprometeu a unha regeneración ambiental do que a zona, a partir de aí, pois, estuvemos estudiando as preocupacións que tiñamos en estes momentos, desde os animales mostrencos que buscando seguramente eh, vegetación, pois, eh, baixen cara a autovía, outros lugares donde podían ser un perigro, eh, se estuveron falando da posibilidad de tomar de auga en determinadas zonas cercanas eh, ao que é o depósito de moldes estúvose a falar de dispoñer de máis medios os que son os equipos de protección como os de Boiro, Ribeira e outros que participan habitualmente en todos e cada un dos dispositivos. E tamén se tratou a posibilidade de actuar en determinados lugares proclives a incendios construindo cortafogos ou outras medidas para evitar o avance das lapas. Repasaron as próximas actuacións que poderían desenvolver a Consellería. Repasáronse as próximas actuacións que podería desenvolver a Consellería do Medio Rural na zona. E xa mandaron a unha técnica de Lourenzá para mirar a posible influencia en acuíferos do que son as cinzas e o o o tema de actuar con compallas se é necesario para para o asentamento desas cinzas e que non cheguen a a ríos e e outros lugares sensibles e, en definitiva, non? Que foi moi produtiva e no que os alcaldes pois estábamos nunha eh posición creo que unánime. Non? Non hai moito temor de que os restos das cinzas e dos elementos afectados polo fogo rematen na ría, poñendo en perigo a actividade de marisqueira. De todas formas son os técnicos os que teñen que evaluar eh, ese perigo que eu creo que é altamente improbable, pero de todas formas, eh, se si hai alguna posibilidade o mismo, sin duda van a actuar, como decía antes, asentando que a cinza a través de, de botar palla, como non sei, un momento se fixo en outros lugares, como por todo son. No? As brigadas entre las OGAEM de Ribeira seguen a traballar na zona do lume intentando apagar as reproduccións que poidan xurdir. As altas temperaturas que houbo e tal como está o terreno, un pequeno cambio de brusco do tempo do vento pode facer que en algún lugar pois pues, volva arriba. Non? De feito, estes días víanse como podía salir fume de algún de algún lugar e atuouse rapidamente non para intentar impedir que que, que volver a, a, a reproducir o lume. Non? Estos son, digamos, actuacións que son habituais en todo tipo de, de lumes, unha vez estabilizado, hasta que este perfectamente extinguido. Non? O incendio está estabilizado dentro de Luns e queimou algo máis de 2.200 hectáreas.